Trátase dunha obra pendente xa comprometida, o reasfaltado do firme da zona portuaria e o decentamento da rotonda existente a carón da gasolineira. Unha actuación que o alcalde Adolfo Muiños lle recordou á nova presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas. Neste momento é evidente que tamén hai unhas obras que se están realizando que de alguma maneira exixen unha certa prudencia para evitar que podamos asfaltar o que pasado mañán vai ser levantado para facer algún tipo de actuación. Nese sentido, acordamos de algún xeito combinar, pero que non se esqueza, porque cando era este asfalto xa eran cerca de 2 anos e quedaron pendentes, e quedaron aí na recámara, e as obras ainda acaban de comenzar aí os meses, é dicir que podemos agardar que rematen as obras, pero despois debería acometerse esta actuación. O rexedor rianxeiro tamén lle demandou a cesión da parcela de titularidade de Portos existente a carón do auditorio, unha bella reclamación do executivo rianxeiro para destinala a uso social. Unha parcela que para nós debería ter un uso social, un uso urbano, no sentido que tamén podría servir de aparcadeiro, pero, de alguma maneira, é unha parcela que debería ter un uso vinculado tamén e que relacionase dunha maneira natural a trama urbana co espacio portuario. Muiños tamén lle trasladou o malestar polas dificultades que pon Portos a poder embarcar en catamaráns nas zonas portuarias, obrigando a empregar as instalacións privadas do náutico ou mesmo desplazarse por estrada a outros portos da comarca para facelo, algo que non entenden dende o Concello. Para nós non é moi normal que, sendo un porto que de tradición incluso de pasaxeiros, como houve no seu día unha liña regular entre Rianxo e outras localidades da Ría da Arousa, que o despropósito de hoxe non poder nin siquiera facer un uso turístico duns catamaráns preparados para estas viaxes e que é necesario un pouco resolver. A vontade, entendo, da Consellería e da propia Presidenta de Portos é favorecer iso e der, de alguma maneira, unha saída a mudar o plan de usos portuarios, sempre que non colisione cos intereses pesqueiros do Porto, se tamén é o noso ánimo, evidentemente, pero sí que unha vontade de reanudar as posibilidades turísticas dos nosos espazos portuarios.